Saúdo desde o colectivo Verde do Ulla da Ulloa. Hoxe, 31 de maio, sumámonos ás movilizacións convocadas por todo o Estado español para decir ben claro: non queremos máis plantas de biogás nin aquí nin en Cures. Desde a comarca da Ulloa, unha terra viva, chea de historia, de paisaxe, de categoría familiar e de comunidade que foi seu, queremos alzar a voz contra un modelo industrial que pon en risco todo aquilo do que estamos orgullosos. Presenten o biogás como unha solución verde, como un símbolo da economía circular e da transición enerxética. Pero queremos en realidade outra cousa. Proxectos promovidos por un capital especulativo que pretenden instalarse sen consenso, sen información transparente e sen unha legislación específica que protexa as persoas e o territorio. Estes proxectos afectan directamente a calidade de vida da veciñanza, non só polos cheiros que poden chegar a máis de 10 kilómetros, senón polos movimentos de camións, a contaminación de acuíferos, o risco para a saúde e o impacto sobre o medio rural tal e como coñecemos. Non queremos converter a Ulloa nun vertedoiro a ceo aberto. Non queremos que os nosos montes, leiras e aldeas se convertan en zonas industriais de control. Non queremos que as decisións se tomen entre despachos e intereses alleos ao territorio. Xa o dixemos e volvemos dicilo, este modelo de produción está pensado para favorecer as grandes industrias cárnicas, non para apoiar a agricultura sostible. Este modelo leva anos destruindo pequenas explotacións, afogando a economía local e promovendo un rural valeiro de xente e cheo de residuos. Por iso reclamamos a paralización inmediata de todos os proxectos de biogás en tramitación ou anunciada, ata que exista unha normativa estatal específica que garanta a saúde, o medio ambiente e a participación cidadana. Unha legislación clara que regule volumes, distancias, localizacións e impactos. Non queremos zonas sacrificadas. Un apoio real e firme a ganadería extensiva e aos modelos agroecolóxicos que respeten equilibrios da terra e dean futuro ás nosas fillas e fillos no rural. Un sistema enerxético distribuído baseado en renovables e autoconsumo que xeren riqueza local e non dividendos lonxe de aquí. Somos veciñas e veciños que nos organizamos. Non temos grandes recursos, pero temos algo moito máis forte: amor polo noso, memoria da nosa xente e decisión de loitar. Temos xa un logro que celebrar: a planta de altas de Ulla quedou sen os terreos públicos cos que contaba. Por iso, pero eles non rematan aquí. Hai máis empresas interesadas na Ulloa, hai máis tentativas de a loita continúa. E non estamos sós. Desde Galiza ata Andalucía, desde a Mancha ata Cataluña, cada vez somos máis os que decidimos. Nin o teu povo, nin o meu. Non é un modelo de biogás industrial. Si a vida natural, si a unha transición ecolóxica xusta. Desde do Ulla non se rende, a Ulloa non se cala. Ya está bien, de mirar hacia otro lado ya está bien, de adorar tanto becerro ya está bien, de tirar balones fuera ya está bien, de no mover un dedo ya está bien, de mirar con su ceguera ya está bien, de atontarnos con los precios ya está bien, de creer sus espejismos ya está bien, de sentirnos marionetas ya está bien, de cambiar aire por oro ya está bien, de vivir anestesiado ya está bien, de robar la quien te entrega ya está bien, de decir ya está bien, ya está bien, de no tomarse en serio que el mundo, mi hermano, se puede romper, ya está bien de romper las raíces porque al mal de tierra no se la debe vender, no se la debe vender, no se la debe vender, no se la debe vender.